Moi boas a todos e a todas, aquí estamos nesta sección de apertura de libros. Hoxe quero presentarvos os dous últimos libros que veño de adquirir de Ramón Torrado Romero. Curiosamente aparece o primeiro libro publicado deste autor e o derradeiro, este último agasallo de Ramón. Vou volos ensinar. Aquí temos, vamos a empezar polo derradeiro, non? Polo derradeiro non, polo último libro que publicou Ramón Torrado. Como vedes, é un libro do estilo de Medulia, dos de tamaño grande. Aparece a face, a cara do autor, este Ramón, o seu título Ríos de Mosaicos. Aquí temos a biografía, neste caso aparece sen fotografía de Ramón, e vemos a parte de atrás, donde se fai unha pequena intro do que aquí está. Na parte na lapela da parte de atrás aparecen os últimos títulos publicados de Medulia. Medulia fai estas cousiñas que, a min parecenme moi bonitas. Vamos a darlle aquí a volta, tanto na parte primeira do libro como na parte final. Aquí está a dedicatoria de Ramón, que me fixo para min personal. Aquí temos un libro de Ramón Torrado. Gustoume moito, é un libro que xa lín, e a verdade é que me gustou moito, pareceme un libro moi digno. Hai diversos relatos, non sei se chamarlle relatos ou capítulos moi pequeniños, mira, aí vedes o número 20, aquí está o número 21. Pareceme moi bonito a idea esta de poñerlle cores, non? Pois, eu que sei, o número en verde, o título en vermello, o, este subtítulo, non? Pois en azul. Non sei, gústame estes detalles, pareceme bonitos, non? Xa vos digo, son relatos moi curtos. A verdade é que eu desfrutei moito do libro, gustoume moito. Totalmente do estilo de Ramón Torrado, que, ao longo dos anos foi facendo, foi construindo, non? Un estilo propio, un estilo moi del, non? Este sería os Ríos de Mosaicos. Teño por aquí tamén o Rebeca, que é un libro, neste caso non está publicado como anterior, por Medulia, neste caso está publicado por Todos os Outros na editorial Nume. Un libro que sabedes que non ten lapelas. Este é o primeiro libro de Ramón, Esta sería a parte de atrás. É un libro do que non podo falar porque aínda non o lín. Merqueino, pois, esta semana, adquirino, nada, hai nada, non? Por eso fago esta presentación hoxe. Tamén son como... É unha novela, non son relatos neste caso, sei, pero, son capítulos como moi cortiños, non? Seguindo moi o estilo de Ramón Torrado. Aquí temos este Rebeca, no Val das Sombras Ardentes, de Ramón Torrado Romero. Son os dous últimos libros que chegaron á miña casa, pero tamén é certo que deu dentro desta obsesión de ter as obras completas de todos os autores que me gustan, pois teño tamén máis libros de Ramón, así que vou aproveitar este vídeo pois para amosárvolos, non? Imos apartar estes dous e temos aquí máis libros de Ramón. Aquí os temos, mirade. Vamos a pastar un poquinho isto. Se o primeiro libro de Ramón, a ver se os poño ben por orden, vale? Se o primeiro libro de Ramón é este Rebeca, o segundo libro de Ramón é este Torino. Un libro que aínda non finalicei porque o estou lendo moi lentamente. É un libro que me gusta moitísimo. Eu coido que é, sen dúbida, o mellor libro de Ramón. Aquí está. De feito, temos aquí a lapela, por aquí vai o libro, e aí temos a fotografía do autor dentro da colección Calíope, unha colección da editorial A Xóusere. Sabedes que é unha edición moi bonita, coa fotografía da familia do autor. Este sería Ramón, este sería a súa irmá, o seu pai e a súa nai. Se non me equivoco, eu coido que non. Aquí o temos. Este sería o Torino de Ramón. Aquí temos outra fotografía do autor. Está así como entre néboa, unha néboa laranxa, non se ve moi ben. É unha edición moi fermosa, gústame moitos libros de A Xóusere. Despois de Torino temos A Petición de Auli, un libro publicado
por Belagua, cunha portada tamén moi bonita, gustame moito esta portada. Un libro que teño pendente a ler, aínda non lín, por suposto, e, bueno, este sigue, digamos, a estética dos libros de Belagua. Vemos aquí outro dos libros de Ramón Torrado publicado por Belagua, neste caso de artigos escritos en prensa polo autor, o Aves turquesas da Soidade, e vedes que a estética, bueno, da editorial pois é semellante, tanto pola parte de diante como pola parte de atrás. Son libros que me gustan máis pola portada que non pola contraportada. Aí están, dous libros que teño pendentes ler aínda, non? Aquí temos a petición de Auli e Aves turquesas de Soidade. E outro libro da editorial Medulia, un dos últimos que sacou, que tirou fora Ramón Torrado Romero, xa tamén está nas librerías. Este é quizáis o libro máis gordo do autor. Aquí temos As almas comunicantes de Ramón Torrado Romero. Volvemos a esta estética de Ramón, con capítulos moi curtos, neste caso non sei se son capítulos ou relatos, non o sei, teño que ler o libro aínda. É un libro que aínda teño pendente a ler. E, bueno, pois a estética destes libros, pois nada, pois exactamente a mesma que a deste outro, non? A estética dos libros de Medulia. Neste caso, os libros altos, os libros máis grandes de Medulia. Medulia ten diversos formatos, non? Para a publicación dos seus libros, ten un formato un poquinho máis pequeniño, que sería máis ou menos por aquí, un formato máis pequeno, depois ten un formato ancho, non? Que utiliza moi ben para poesía, con versos longos, e depois ten este formato que quizás é o que máis me gusta a min, que é un formato máis alto, tamén un chisquiño máis ancho, pero sobre todo máis alto, non? E que, bueno, que utiliza moito para as novelas, etc. Pois aquí temos, alén destes ríos de mosaicos, publicado por Medulia tamén, As almas comunicantes. Vou volos ensinar todos para que vexades que teño toda a colección de libros de Ramón Torrado. Aí temos Os ríos de mosaicos, As almas comunicantes, ambos publicados por Medulia. Temos tamén Aves turquesas de Soidade e A petición de Auli, ambos publicados por Belagua. E depois temos este Torino, publicado por Asóusere, e finalmente o que era o primeiro libro de Ramón, Rebeca. 1, 2, 3, 4, 5, 6 libros de Ramón Torrado Romero. Por agora eu teños todos. Agardo que Ramón pois saque novas obras, estaremos, eu estarei, dende logo, moi atento. Sen máis, unha forte aperta. Chao.